A nosa suxestión de hoxe titulase Xoana Torres, da Viva de Vido a Muller Navegante, de Ana Garrido González. Ana Garrido, eh, licenciada en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago e doutora en Literatura pola Universidade de Varsovia, que é onde traballa actualmente. Non? E neste libriño, que está editado polo Concello de Santiago e máis pola Universidade, e que foi o premio Xoana Torres de Ensayo e Creación Audiovisual, eh, fai un percorrido... Mm, um, polas obras, eh, digamos, máis salientables de Xoana Torres. Xoana Torres adicou xe a poesía, o teatro, a narrativa, aínda que a narrativa é certo que só ten unha obra que é a Dios María, pero é precisamente un donde máis atención, na que máis atención presta a Nagarrido nesta obra. Non? O libro está dividido en cinco capítulos, un primeiro no que fala en xeral de Xoana Torres, un segundo que analiza a obra dramática, o terceiro que é o máis grande e no que se centra precisamente é a Dios María, e logo da obra do Xulco e unhas conclusións. E un xeito, ela di que en concreto a obra de Dios María pasou, digamos, que, que non foi valorada suficientemente no seu momento en todo, en todo o que representa, non? porque a protagonista eh, que é Masha, pois, eh, ca emigración dos seus pais, ela pasa a ser como, digamos, como unha, unha viúda, non? Leva a vida recollida que se espera dunha muller nesa época, e poucas saídas, nada máis que pois, para comprar, para ir á misa, pero chega un momento que ela se revela entre iso, non? Entón, eh, penso que unha no, non unha nova visión, porque xa se ten coñecido a obra de Xoana Torres, pero sí que fai máis fincapé no, no que supuxo ese Dios María, pois eso a nivel de de escritura pois subversiva, feminista, para coñecer un pouco máis a escritura de Xoana Torres.